Imos a comezar a exposición dos temas vinculados a Locke e Hume, o empirismo e o liberalismo. Para comezar, en canto ao contexto, vida e obra de Locke e Hume, hai que sinalar que Locke é un autor que pertence a Inglaterra e que desenvolve a súa filosofía no século XVII. O seu contexto, sobre todo, vai ser a Revolución Gloriosa de 1689, na que el se posiciona a favor da monarquía parlamentaria e contra o absolutismo. El vai estar exiliado en Francia e Holanda, e digamos en varios períodos da súa vida. Vai a defender o empirismo no campo do coñecemento e o liberalismo no campo da política. As súas obras principais van a ser segundo tratado sobre o goberno civil, de 1689, e que trata o tema do liberalismo político, e por outro lado o ensaio sobre o entendemento humano, que vai a ser a súa obra en torno á súa teoría do coñecemento. Por outro lado temos a Hume, de Escocia, que se sitúa xa no século XVIII. Vai ser un filósofo moderno de gran relevancia, o cal durante a súa vida desempeñou diversos cargos políticos como subsecretario de Estado. No século XVIII, el vai a defender o empirismo no campo do coñecemento, e vai a ir máis lonxe que Locke na súa crítica á teoría da substancia e a crítica ao principio de causalidade, o que o levará ao campo do escepticismo dentro do campo do coñecemento. As súas obras máis importantes van a ser Tratado da natureza humana, de 1738, e Investigación sobre o coñecemento humano, de 1748. Comezando, hai que sinalar que na filosofía moderna enténdese que a base do coñecemento son as ideas, entendidas estas como os contidos mentais sobre como é a realidade. Neste sentido, o gran debate en torno ao racionalismo, digamos, esa tradición que comeza con Descartes, e por outro lado o empirismo, esta tradición vinculada sobre todo a Locke e Hume, pois o gran tema vai ser cal é a orixe das ideas. Como xa vimos, para os racionalistas existen ideas innatas, as cales ademais Descartes se identificaba con tres sustancias, tales como a idea de alma, a idea de Deus e a idea de mundo. Pola contra, o empirismo vai a defender que todas as ideas teñen a súa base na experiencia e, sobre todo, Hume vai se centrar en criticar todas estas ideas da sustancia, ideas tales como a da alma, como a de Deus e como a do mundo, como veremos posteriormente. En canto a ambos, hai que falar do valor de experiencia. A cuestión é que fronte ao racionalismo no continente vai a xurdir no século XVII, como decimos, o empirismo nas Illas Británicas. Os seus principais representantes van a ser Locke no século XVII e Hume no século XVIII. Aínda que hai que sinalar como precedente deste movimento a Francis Bacon, quen xa a finais do século XVI e principios do XVII vai a defender o método inductivo como o método máis adecuado para o coñecemento. Como veremos despois, o método inductivo vai se ligar ao empirismo en contraposición ao método deductivo, que se vai vincular máis ao racionalismo. O método inductivo vai a ter a súa base na experiencia, digamos, na experimentación, como veremos, e vai se contrapoñer neste sentido ao método deductivo máis vinculado ás matemáticas, ás ciencias formais, que é o que vai tomar como referencia, sobre todo, o racionalismo. A cuestión fundamental deste tema é que para os empiristas a única fonte do coñecemento válido é a experiencia. Todo o que coñecemos provén do que percibimos mediante os sentidos. A partir desas experiencias elaboramos as nosas ideas e todo canto sabemos. De acordo con esta concepción, os empiristas negaban a existencia de ideas innatas, como sinalamos. Ao nacer non temos ningunha idea, porque todas esas ideas, en excepción, proveñen da experiencia. Dirá, en concreto Locke, que a nosa mente é como unha tábula rasa, como un papel en branco, e todo o noso coñecemento se forma a partir da experiencia. Neste sentido, das impresións, xa sexan de sensación, o que percibimos, ou de reflexión, o que nos produce, o que percibimos como a paixón, o odio ou amor, que recibimos a través dos nosos sentidos. Neste sentido, como decimos, nos vamos a ter un papel pasivo no coñecemento. Basicamente recibimos o que nos chega de fora. A este respecto, Locke vai falar sobre a orixe e clasificación das ideas. Vai nos decir, para comezar, que todas as ideas que temos proceden da experiencia, e vai a facer unha clasificación que vai a dividir as ideas para comezar en simples e complexas, e despois vai a introducir outra división, sobre todo dentro das simples, que vai a ser aquela que se introduce entre as ideas de sensación e as ideas de reflexión.
En canto ás ideas simples, estas proveñen da sensación, tanto da experiencia externa como interna, e pódense, como decimos, subdividir en ideas de sensación e de reflexión. A cuestión é que estas ideas simples non poden descompoñerse noutras ideas, porque xa son, digamos, esas máis simples, esas das que se van a compor as ideas complexas. Estas ideas recíbeas a nosa mente de forma pasiva. E a cuestión é que vai haber dous tipos de ideas simples. As ideas de sensación, que son as que proveñen das sensacións que captamos a través dos sentidos e que proceden do exterior, e por outro lado as ideas de reflexión, que son as que proveñen da experiencia asociada aos nosos procesos psíquicos internos, como son os nosos sentimentos, estados de ánimo e procesos mentais. Por outra banda, como decimos, van estar as ideas complexas, que son aquelas que proveñen da combinación de ideas simples. Aquí vanse a topar esas ideas as que os racionalistas lle concedían entidade substancial. A substancia sería aquel substrato que se atopa por debaixo das diferentes cualidades ou propiedades que ten o obxecto. E o que xa nos vai a decir Locke é que a substancia pois non vai a ser cognoscible. E como veremos posteriormente, Hume vai a ir incluso máis alá ao dicir que non só é que as substancias non sexan cognoscibles, senón que ni sequera existen, vai negar a existencia das substancias. En relación a isto, Locke tamén vai a explicar, digamos, esas cualidades ou propiedades dos obxectos que acostumamos a atribuirlles e que, digamos, os racionalistas pois lle daban unha entidade pois máis sustancial de como os obxectos tiñan esas cualidades e demais. E aquí Locke vai a distinguir dos tipos de cualidades. Vai a distinguir por un lado as cualidades primarias e vai a dicir que certamente estas existen en sí e non poden separarse dos obxectos, como a extensión, como a posición na que se atopan. E por outro lado, vai haber unha serie de cualidades secundarias, as cales non van ser propias dos obxectos, senón de como nós os percibimos. El pon o exemplo do sabor, da cor, de como cheiramos algo, e a cuestión é que esta distinción que, digamos, van facer diversos filósofos ao largo da historia, pois vai ter, digamos que vai a ser corroborada polos descubrimentos científicos máis actuais en canto ao papel que ten, digamos, a noso cerebro, digamos, o que teñen os nosos sentidos a hora de como percibimos as cousas. Así vemos, a través de diversos fenómenos, que non todos percibimos as cores e outros elementos da mesma forma. E isto, digamos, vai a demostrar tamén pois que tales como os percibimos, pois teñen que ver ca nosa capacidade de percepción e non só, digamos, con cualidades que teñan eses propios obxectos en sí mesmo. Unha vez dito isto, volvemos a remarcar o aspecto que sinalábamos antes do recurso á inducción. A cuestión é que o modelo de coñecemento no que se inspiran os empiristas é o das ciencias naturais, como a física ou a química. Estas ciencias baséanse na experimentación e, segundo os empiristas, elaboran as súas leis mediante inducción, a cal é o procedimento que parte de verdades particulares para obter resultados universais mediante un proceso de generalización. Por exemplo, tras ver uns cantos cisnes brancos, podemos chegar á conclusión de que todos os cisnes son blancos e de que, polo tanto, por exemplo, non hai cisnes negros. Digamos que se vou ao parque durante moitos días e vexo isto, pois pode chegar a esta conclusión. Pero o que nos van a dicir os empiristas é que este coñecemento, que é realmente o coñecemento que podemos ter, que sempre vai ser un coñecemento inductivo, pois vai ser un coñecemento sempre limitado e probabilístico, porque, digamos, non podemos coñecer todos os casos, solo algúns. Así que o noso coñecemento sempre vai ser limitado. E vai nos decir que son, por tanto, moi distintas das matemáticas, onde o procedimento fundamental é da deducción. Os filósofos empiristas confían no método inductivo para construir o coñecemento. A experiencia é a orixe, mais tamén o límite do coñecemento. Por eso os empiristas cuestionaron que se poida coñecer aquilo do que non temos experiencia. A vida tras a morte, Deus, o ben ou calqueira feito futuro. Agora hai que sinalar que, digamos, Hume vai a fondar na explicación das relacións que acostumamos realizar entre as diferentes ideas. Isto vai se vincular tamén ao tema que sinalábamos da substancia e demais. A cuestión é que Hume
vai seguir a liña de Locke ao distinguir entre ideas simples e complexas, mas no seu caso vai sinalar que as ideas complexas van xurdir de dous feitos. Por un lado, da copia de impresións complexas, e por outro, que digamos o fundamental do que vamos a falar, é do establecemento de diversas relacións entre ideas distintas. De acordo con Hume, a mente humana tende a asociar as ideas de tres maneiras distintas. E digamos así é como nacen estas ideas complexas. A primeira basease na semellanza, digamos, a semellanza que podemos introducir entre dous feitos pois fai que os agrupemos. A seguinte na contiguidade espazo-temporal, é dicir, que dous feitos sucedan un despois do outro. E a terceira na causalidade, a relación de causa-efecto, a relación que acostumamos a introducir entre que aconteza un suceso A e isto leve a que suceda un fenómeno B. E vai nos dicir Hume que estas leis de asociación entre ideas permiten a nosa imaginación ligar unhas ideas con outras e tamén elaborar ideas complexas a partir das simples. Así, por exemplo, a idea de sustancia é, segundo Hume, unha idea complexa formada por unha colección de ideas simples que a nosa imaginación logrou reunir e conectar entre sí. E digamos que isto vai a ter unha trascendencia que vamos ver. A cuestión é que o empirismo tamén vai facer unha distinción que tamén levarán a cabo racionalistas, como era o caso de Leibniz, entre as verdades de razón e as verdades de feito. E a cuestión é que as verdades de razón van a ser as que teñen que ver coas matemáticas e coas ciencias formais e as cales non pasan pola experiencia. E a cuestión é que nestas verdades as relacións que establecemos entre as ideas en base a semellanza, contiguidade e sobre todo causalidade van a ser válidas e van nos permitir pois conseguir un coñecemento riguroso, necesario, universal, válido. E pola contra van a estar as verdades de feito, que son aquelas que teñen que ver con como é o mundo, cos feitos que van a suceder e digamos con ciencias como é o caso da física. Neste caso é fundamental a experiencia para poder, digamos, fundamentar ese coñecemento. Non é como na matemática que, digamos, xa podemos a partir, digamos, de uns axiomas ou duns primeiros principios construir todo o que serán as matemáticas a partir das súas leis e demais, senón que fai falta todo este proceso de coñecemento inductivo que ten que ver ca experiencia. A cuestión é que para os racionalistas, no fondo, as verdades de feito son similares ás verdades da razón, e a través da nosa razón podemos predicir o futuro e saber o que vai acontecer. Neste sentido, digamos, a cuestión é que este vai ser un coñecemento universal, válido e necesario. E a cuestión é que en el ten un papel esencial o chamado principio da causalidade ou da causa-efecto, que é o que nos permite saber que despois dunha causa, por exemplo, prender un lume debaixo dunha pota de auga, pois que despois desa causa vai vir un efecto. Por exemplo, que a auga comece a aquecer. Digamos que este principio o aplicamos diariamente e digamos que é como nos acostumamos mover para, digamos, pensar que o que vai a pasar a continuación. Pero o que nos vai dicir Locke e sobre todo Hume é que isto sempre vai ser un principio limitado. Realmente non podemos estar seguros de que despois dunha causa vai haber un efecto, no sentido de que non hai unha impresión, non hai unha sensación, non hai unha experiencia directa do que é esa relación. Esa relación, digamos que a introducimos a través das nosas costumes, a través de ver que despois dun acontecemento acostuma a pasar outro, pero digamos que non ten unha base, digamos, real que nos permita facer estas suposicións. Neste sentido, para os empiristas, en especial para Hume, o principio de causalidade só se basea na costume, nos mecanismos da nosa mente que intentan saber o que vai pasar para saber como actuar, mas non son, polo tanto, infalibles, xa que non temos impresións das conexións entre os fenómenos. Non existe ningunha impresión do feito causal, como decimos. E este vai ser o motivo que leve a situar a Hume e os empiristas en xeral como pensadores escépticos sobre as posibilidades e os límites do coñecemento, xa que pensan que sempre vai ser limitado e probabilístico, e negan a posibilidade de verdades absolutas, tales como as que defendían os racionalistas. Agora vámonos a introducir no problema da sustancia. A cuestión é que, tal como sinalábamos, a teoría da sustancia dos racionalistas toma como base a súa identificación coas nosas ideas de alma, Deus e mundo e coa defensa de que estas son ideas innatas que temos, polo tanto, na nosa mente dende que nacemos.
E a cuestión é que os empiristas como Hume, ao rexeitar a teoría das ideas innatas, rexeitan tamén como consecuencia a teoría da sustancia dos pensadores racionalistas. Non hai unha unidade base ontolóxica do eu en tanto que alma, non hai proba algunha da existencia de Deus e tampouco podemos ter un coñecemento completo diso que agrupamos baixo o concepto do mundo ou da realidade. Para os empiristas é a costume e a imaginación o que nos leva a atribuirlle ao conxunto de cualidades, ideas dispersas que, por exemplo, compoñen a nosa vida, unha unión. Isto realizámoslo tamén a través da memoria. A través da memoria, de, digamos, ir agrupando unha serie de recordos, pensamos que nós, pues, somos nós mesmos e que, digamos, hai algo que nos conecta. Digamos que hai un nexo, unha base ontolóxica do que denominamos eu ou alma, digamos, suxeito. Mais, para os empiristas non hai unha base ontolóxica que justifique esta afirmación. De acordo con Hume, creer que existen sustancias exteriores independentes de nós, tales como a existencia do mundo sensible, é unha suposición útil, non unha crenza indubitable. E o mesmo se pode aplicar a nosa individualidade, que exista un eu, como decimos, e que sexa o mesmo que era fai anos, que todo isto teña unha base real, e por outro lado cuestións tales como a existencia de Deus, que, como decimos, Hume vai a rexeitar totalmente, xa que pensa que non temos unha impresión de Deus, digamos que ademais todas as demostracións que se acostuman facer sobre a existencia de Deus basanse no principio de causalidade, explicar que Deus é como, digamos, esta última causa da existencia do mundo e demais, e a cuestión é que Hume non vai a aceptar estes argumentos xa que nega ese principio de causalidade. En relación a isto decimos que o pensamento de Hume é un pensamento escéptico, un pensamento que nega a posibilidade de verdades absolutas. Mais compre sinalar que a crítica de Hume á metafísica do seu tempo non pretende cuestionar o valor da ciencia. Hume tan só aspira a lembrarnos que o saber científico non está formando ideas absolutas, sino solamente crenzas razonables. Neste sentido, o escepticismo de Hume é considerado un escepticismo académico ou incluso moderado en contraposición ao escepticismo paralizante que representaba Pirrón de Elis, o cal, digamos, era o fundador do escepticismo en tanto que escola ou, digamos, tradición de pensamento helenístico, e o cal exixía a suspensión do xuizo, non xulgar, non intentar decir que é o que aconteceu sobre os feitos, que, digamos, era o que denominaban epogé. E, digamos, con elo imposibilitaba calquera tipo de coñecemento, xa fose probabilístico ou necesario. Por último, en relación a Hume, só nos queda falar da súa filosofía moral, que vai a ter moito que ver con esta teoría do coñecemento. Hume, en consonancia coa súa concepción empirista, vai a fundar unha filosofía moral a cal se vai a denominar emotivismo. Hume vai a criticar boa parte das teorías éticas precedentes, as cales van a fundamentar a moral na racionalidade humana, cando a razón o único que nos di é como son as cousas e non como deberían ser. Neste sentido, explícanos como é o mundo, pero non nos dá ese outro mundo que nos queremos construir. E digamos que, segundo Hume, a base ou orixe da ética debe atoparse nos sentimentos e emocións que experimentamos cando nos atopamos ante unha acción humana. Neste sentido, o que consideramos bo nace dun sentimento de aprobación e o que consideramos malo dun sentimento de rexeitamento. El pon, entre outros, o exemplo dun asasinato. E vai nos decir que non é que haxa unha razón que justifique, digamos, que o asesinato sexa algo malo, sino que realmente o que basa, digamos, a maldade en termos morais do asasinato ten que ver co sentimento que nos produce. E a cuestión é que podemos pensar que isto nos vai levar a un relativismo en tanto a que cada un ten os seus propios sentimentos e iso vai nos levar a ter os seus propios valores morais e digamos que cada un tería os seus e actuaría en base a eles e non poderíamos criticar pois que outro cometa un asasinato ou o que sexa. Pero a cuestión é que Hume vai negar isto. Hume vai decir que realmente todos compartimos unha mesma natureza humana na cal el vai a situar determinados valores, determinados sentimentos como a base desta moralidade. Nese sentido vai nos decir que a empatía, el utilizaba o termo simpatía, pero digamos é o que actualmente denominamos empatía, que é esta capacidade de pornos no lugar de outro, de ter estes sentimentos polo outro,
e por outro lado a benevolencia, este desexo de ser útiles aos demais, pois van a ser o verdadeiro fundamento da moralidade e a base da nosa vida en sociedade, e non pola contra a razón, como podía pensar pois outros filósofos xa desde Sócrates, Platón e demais. A continuación imos a ter os textos de Hume, en relación pois á teoría do coñecemento que comparten Locke e Hume, que é a teoría empirista. O primeiro texto que nos presenta pertence ás investigación sobre o coñecemento humano e, digamos, é o texto no que vai introducir a súa crítica ao principio de causalidade. E digamos que nel pois vai a facer tamén esta referencia ás cuestións de feito e ás cuestións, digamos, e vai nas distinguir, polo tanto, desas cuestións de razón e vai explicar como acostumamos, digamos, atribuirlle a través do principio de causalidade pois digamos que podemos coñecer, digamos, o que vai a suceder, podemos establecer este tipo de relacións entre, por exemplo, que prendamos un lume e que isto produzca pois un efecto xa sexa quentar unha pota, xa sexa queimarnos ou o que sexa, e o que nos vai a decir Hume é que pois isto non é así, que realmente este establecemento desta relación pois non nos pode permitir, digamos, que decir que isto vai a suceder así no futuro. Non nos vai a otorgar ese coñecemento a priori do que pode acontecer, senón que o que vai a acontecer pois sempre o vamos a poder coñecer, digamos que a posteriori, o noso coñecemento sempre vai a proceder da experiencia. Porque, como decimos, a cuestión é que o que nos di Hume é que por ver un feito unha ou incluso 1000 veces non podemos saber que non vai a acontecer de unha forma distinta a próxima ocasión. Non podemos saber, por moito que vexamos que sae o sol, que ao día seguinte vai a volver a sair o sol. Isto é o que nos di Hume, por eso digamos é unha concepción escéptica, que en algúns casos nos pode parecer pois moi forte, pensar que non podemos facer este tipo de establecimentos que nos podemos considerar tan básicos, mas así o vai a defender, e digamos, en canto a que a realidade é moito máis complexa do que pensamos, e digamos que o que nos fai, digamos, simplificala desta forma, pois, como decíamos, son esas relacións entre ideas que acostumamos realizar para, digamos, poder movernos polo mundo, porque necesitamos ter algún tipo de capacidade para comprender o mundo e actuar sobre el. Mais o que debemos saber é que isto sempre é algo non rematado, algo aberto, algo probabilístico, e algo que pode cambiar, e hai que estar abertos a que eso aconteza. Neste sentido, a hora de comentar este texto, pois habería que afondar, digamos, en cal é o tema do texto, cal poderíamos situalo como a crítica do principio de causalidade e a defensa da experiencia como fonte do coñecemento. Habería que afondar neste tema, digamos, toda a tradición empirista e demais. Sería importante, a hora de facer o contexto, situar que forma parte da obra Investigación sobre o coñecemento humano de Hume, publicado no 1748, é dicir, no que Hume expón e relabora a súa teoría do coñecemento e a súa crítica á teoría da substancia e do principio de causalidade, en especial centrado no texto que vimos na crítica do principio de causalidade. En este sentido, pois a hora de facer o comentario tamén sería importante comparalo ca concepción racionalista, en especial a relación deste principio de causalidade, e tamén con Kant, quen ademais, para o cal, ademais, a parte de intentar superar estas dúas teorías, o racionalismo e o empirismo, lle vai dar un gran peso a este principio de causalidade, e el vai explicar, Kant, que digamos este principio vai nos asociar as categorías, e as categorías vai nos a presentar como as formas a priori do noso entendemento. En este sentido vai decir que realmente ese principio que sí que ten unha base. A diferencia do que decía Hume, é certo que non ten unha base na experiencia, o principio de causalidade, pero Kant vai a dicir, pero sí ten unha base, digamos, nas nosas facultades do coñecemento, en como nos interpretamos a realidade. Digamos que no suxeito vai estar a base dese principio. E digamos que isto é interesante sinalalo, ainda que sexa un pouco por encima, en canto a que, pois, que Kant vai intentar superar esa crítica que Hume introduce de forma tan forte ao principio de causalidade. Por outra banda, temos outro texto no que se afonda basicamente nos mesmos temas, pero digamos que vai máis alá en canto a que non só fai esa crítica ao principio de causalidade, senón que o leva tamén
a facer a crítica á teoría da sustancia. E vemos como ele explica, digamos, como se xera esa idea de sustancia, esa idea complexa, e, digamos, toda a crítica que realiza a esta idea. E, nese sentido, en canto a como comentar este texto, habería que sinalar que o tema do texto é a crítica da sustancia e do principio de causalidade, de que forma parte da obra Tratado da Natureza Humana, publicada no 38, no 1738, no que Hume expón a súa teoría do coñecemento e a súa crítica á teoría da sustancia e do principio de causalidade. En este sentido, a hora de facer o comentario, habería que introducir de novo esa contradición ou contraposición entre racionalismo e empirismo, facendo neste caso especial énfase na teoría de sustancia, no peso que tiña esta teoría, digamos, dentro do racionalismo e como se asentaba ademais sobre cuestións tales como a idea a concepción das ideas innatas ou do principio de causalidade e como Hume pois destrúe ou intenta criticar todo este tipo de construcción e habría que afondar niso e despois de novo pois poderíamos sinalar como Kant é un autor que intenta superar o debate entre o racionalismo e o empirismo elaborando unha nova teoría do coñecemento a cal, como decimos, pois vai a situar o principio de causalidade como unha forma a priori do entendemento e neste sentido dalle a razón a Hume en canto a que non ten a súa base na experiencia, pero vai dicir que sí que ten unha base, que sí que está justificado a utilizar o principio de causalidade porque se vai a sentar nas nosas facultades humanas, en como se forma o noso coñecemento, en como nos o recibimos, en como nos o transportamos e o comprendemos. Unha vez dito isto, pasamos a falar do liberalismo político de Locke, o cal se vai a relacionar sobre todo con dous textos. Antes de comezar, compre sinalar que o empirismo de Locke e o seu intento de comprender o coñecemento como un proceso coas súas fases, digamos, ese feito como primeiro recibimos unhas sensacións e destas pois imos chegar a formar unhas ideas, pois vai influir a súa filosofía política na cal tamén vai entender a política como un proceso coas súas fases. En este caso, comezaremos co estado de natureza e iremos avanzando cara esa fase da sociedade. Neste sentido, antes de introducir a teoría de Locke, hai que sinalar que Locke é un dos teóricos contractualistas e as súas teorías, as teorías dos teóricos contractualistas, sobre todo, vanse contrapoñer coa teoría de Aristóteles. Se recordades, Aristóteles defendía a teoría da sociabilidade natural. Esta teoría significaba que para Aristóteles o cidadán existe como tal antes que o individuo, antes que o ser humano. Porque, digamos, para Aristóteles o ser humano é un animal social, un animal político, e que, digamos, que se non formaba parte da comunidade, realmente non chegaba a desenvolverse plenamente como un humano. Digamos que, neste sentido, era unha teoría que levaba a antepoñer a comunidade aos individuos e a non considerar humanos a aqueles que non eran cidadáns. E digamos que, como xa comentamos no seu día ao respecto de Aristóteles, pois estas teorías vanse a contrapoñer cas teorías contractualistas, en especial ca de Locke, porque a cuestión é que en xeral as teorías contractualistas van a explicar que o individuo, digamos, xa existe como tal, o ser humano como tal, antes de ser cidadán, cando vayan a falar, digamos, do estado de natureza e demais, e digamos que eles van a pensar a natureza humana como algo previo ás comunidades políticas, e isto vai a permitir que pensen en dereitos naturais que vamos a ter os seres humanos previos ao feito, digamos, dos dereitos políticos que temos ao introducirnos dentro da comunidade. Ademais, no caso de Locke, isto vai a ir máis adiante en canto a que el vai poñer o individuo por diante da comunidade. Locke é un autor que forma unha concepción que vai ser o do liberalismo e o liberalismo vai dar un peso moi importante aos dereitos individuais e a, digamos, aos contrapesos que debemos introducir ao entrar en comunidade para, digamos, salvaguardarnos tamén do que é o propio goberno. Isto xa veremos posteriormente. E o que vamos a ver dentro do contractualismo é que a concepción antropolóxica da que partan, a concepción que vayan a ter cada un de como é o ser humano, se o ser humano é bondadoso, ou se pola contra é malvado, ou se é egoísta, pois vai a condicionar
o modelo político que van a defender cada un destes autores contractualistas que imos a ver, aínda que o que máis nos interesa é Locke, pero digamos que en relación ao mesmo imos a ver a Hobbes e a Rousseau para poder introducir esas comparacións entre ambos autores. Para comezar, imos falar do contexto dos contractualistas. Digamos que o seu contexto en xeral é a época moderna, séculos XVII e XVIII, e digamos que desenvolven a súa actividade Hobbes en Inglaterra, Locke tamén en Inglaterra, pero digamos que 40 anos despois, máis ou menos, e Rousseau, pois un século despois, en Xenebra, na actual Suiza. Neste sentido, o contexto de Hobbes, cuxa obra se publica no 1651, é o modelo do absolutismo que había en Inglaterra hasta o 1625, tras o cal viría unha monarquía parlamentaria, tras a cal viría unha guerra civil, tras a cal viría o axustizamento do rei Carlos I no 49, e digamos que todos estes sucesos van a levar a que Hobbes se vaya a alinear co absolutismo, digamos que el quere un goberno forte, e digamos que toda a súa teoría política, como veremos, vai ser unha defensa do autoritarismo nun goberno no que un único individuo posúa todo o poder. Por outro lado, temos a Locke, que é un pouco posterior a Hobbes, aínda que tamén é un autor inglés, e a cuestión é que a súa obra fundamental vai se publicar no 89, moi cerca da data, como vemos, da Revolución Gloriosa. A cousa é que Locke vive a ditadura de Cromwell, vive o reinado de Jacobo II e vai a vivir a Revolución Gloriosa do 88, cando digamos que vai a supoñer o destronamento do Jacobo II e o comezo da democracia parlamentaria inglesa. E a cuestión é que Locke vai apoiar a estes movimentos liberais e pro-parlamentaristas ingleses, ao partido Whig, que nace, digamos que se desenvolve naquel tempo. Isto vai levar a que, como comentábamos ao principio, a que vai a ter que exiliarse en Francia e Holanda, digamos, noutros países, hasta que, digamos, triunfe esa revolución liberal, esa revolución gloriosa do 88, coa cal, como decimos, se instaura o parlamentarismo, e digamos que isto se vai asociar moito a un modelo político. Por eso tamén Locke era o filósofo do... Digamos que se Hobbes é o filósofo dos absolutistas, pois Locke é o filósofo dos liberalistas, do partido Whig. Nesa confrontación que hai, sobre todo no século XVII, entre os absolutistas e os liberais en Inglaterra. Por outro lado, temos o caso de Rousseau, que desenvolverá a súa obra, o seu pensamento, nun comezo en Xenebra e posteriormente en Francia, onde irá. E a cuestión é que a súa obra publicase, digamos, no 1755 a primeira das obras e no 1762 a segunda das obras importantes. A do 55 vai ser sobre a orixe da desigualdade e ao 62 vai a ser o seu concepto social. Isto veremoslo posteriormente. E, a cuestión é que Xenebra é un estado independente, autoorganizado, que pasaría a estar en mans de Francia en 1900, digamos, hasta que se liberou posteriormente e formará parte xa da Confederación Helvética Suiza, a cal se funda entre 1814 e o 1815. Digamos, daquela cando nace Suiza e hasta entón, e durante a época que lle tocou vivir a Rousseau, pois Xenebra era un estado independente. E a cuestión é que a Francia de Rousseau, a Francia, digamos, a donde irá él, porque él nace en Suiza, pero vaise a mover, e digamos, vai a ir a Francia, pois a Francia vai a ser a Francia da Ilustración, e a previa a Revolución Francesa. Digamos que ali é onde se vai a situar Rousseau, que vai a defender a democracia, un modelo político basado na vontade xeral, como veremos posteriormente. Ahora imos a fondar no liberalismo político de Locke. A cuestión é que para chegarnos a digamos, estas teorías contractualistas, podemos mirar 4 elementos. Cal é o estado de natureza do que falan, como vivían os individuos no estado de natureza que eles imaginan neste momento previo dos seres humanos, previo a introducirse en sociedade. Despois, cales son os motivos para sair dese estado de natureza que nos dan cada un destes autores.
posteriormente, cal é o pacto social que establecen estes autores, e, por último, cal é o seu sistema político resultante. Aquí compre dicir que Locke, ao falarnos do estado de natureza, vai nos decir que nel os individuos nacen libres e iguais, vai nos decir que é un estado basicamente pacífico, no que ademais podemos falar dos dereitos naturais que teñen todos os individuos e que ten que ver con que os individuos xa teñen a razón, xa son racionais, e digamos que a través desta razón son conscientes de que hai determinadas cousas que son propiedade dos outros individuos e que non deben quitarlle. E cales son, digamos, estes dereitos naturais? Pois o dereito á liberdade, o dereito á propiedade e o dereito á vida. Son, digamos, dereitos que se consideran fundamentais. E a cuestión é que hai outro dereito que temos todos, e que é o dereito a xulgar ao que incumple estas leis naturais e que, por exemplo, intenta matarme ou quitarme os meus obxetos, as miñas propiedades, ou intenta quitarme a miña liberdade. Pero que vai a pasar? Pois o motivo para sair neste caso vai a ser a ausencia de leis políticas e de xuíces imparciais que garantan o bo cumprimento das leis naturais. É dicir, aínda que existan leis naturais e a maioría a través da razón e tamén da moralidade que xurde da mesma racionalidade, pois se vayan a basar nelas, pois o que nos vai a decir Locke é que non sempre, digamos que como somos nós mesmos os que xulgamos, hai un problema que somos xuíces e partes, non somos xuíces imparciais. E isto pode levar a que o mellor, porque alguén me quitou unha mazá, pois eu o queira matar, por poñer un exemplo. Neste sentido, eso poderíamos considerar que non é xusto, pero digamos que, como temos o dereito a xulgar a quen incumpreu as leis naturais, pois estaría justificado nun estado de natureza hasta certo punto. E o que nos di Locke é que, polo tanto, compre que nos introduzcamos en sociedade, que comecemos a vivir en sociedade, en comunidade, poñéndonos baixo un goberno, baixo unhas leis compartidas e demais. Neste sentido, o pacto social que vai introducir é un pacto entre os individuos e a comunidade, na cal nos renunciamos ao dereito a xulgar a cambio de que a comunidade nos garanta os nosos dereitos naturais, que van a ser os nosos dereitos individuais, o dereito á liberdade, o dereito á propiedade, o dereito á vida. Digamos que ao entrar en estado de sociedade, pois nós, digamos que firmamos que eses dereitos se van a respetar. Isto tamén vai a meter unha salvagarda, como veremos, que no caso de que o gobernante incumpla estes dereitos, nós podemos votalo. Neste sentido, o sistema político resultante é o liberalismo político, e o modelo dunha democracia parlamentaria. Un sistema que sitúa os dereitos dos individuos por encima dos intereses da comunidade, en canto que o dereito á vida, entre outros, non poden ser nunca vulnerados, e que concibe a liberdade como a non coacción do Estado sobre os individuos. Como decimos, esta concepción pois vaise contrapoñer sobre todo ao absolutismo, que, como veremos, vai a defender Hobbes, porque, digamos, a cuestión é que un monarca absoluto seguiría a ser xuiz e parte. Neste sentido, se pasáramos este estado de sociedade que consiste a monarquía absoluta, realmente non superaríamos eses motivos que tiñamos para sair do estado de natureza, sino que incluso estaríamos peor que no estado de natureza. Polo cal, para Locke, non é aceptable este modelo político. Por outro lado, temos unha comparación entre esta concepción de Locke e as concepcións dos outros autores contractualistas. Como decimos, sobre todo, a concepción de Locke pódese contrapoñer coa de Hobbes e Rousseau. Por un lado, a concepción que daba Hobbes do estado de natureza era un estado de natureza no que os individuos sí éramos libres e iguais e incluso tiñamos un dereito natural a todo, incluso a propiedade allea, pero precisamente isto mismo levaba a que fóramos uns individuos agresivos e egoístas. E ademais, pois non éramos nin racionais nin morais. Isto para Hobbes non é certo. Non ten esta mesma concepción que Locke. E a cuestión é que por este motivo o estado de natureza para Hobbes vai ser un estado de guerra de todos contra todos. El di basicamente que sin leis, fora da comunidade, fora do goberno, fora
da sociedade política, pois todos nos mataríamos uns aos outros. E digamos que isto vai a levar que o motivo para sair do estado de natureza pois vai a ser intentar chegar á paz, intentar chegar a unha situación mellor que a do estado de natureza, que vai a ser unha guerra de todos contra todos. É o coñecido a conocida frase de Hobbes, según a cal o home é un lobo para o home, segundo a cal pois todos somos os enemigos de todos, porque incluso aqueles que son máis fortes en algún momento teñen que dormir. Así que en algún momento incluso o máis débil dos seres humanos podería matar ao máis forte. En ese sentido, todos, digamos que temos algo que gañar con cambiar dese estado de natureza, ese estado, basicamente, da lei do máis forte, por un estado no cal, pois, se nos garanta que eso non vai a acontecer. Neste sentido, como decimos, o que buscamos co pacto en Hobbes, co contrato social, co pacto social, vai ser a seguridade, o aseguramento da paz, ou de unha certa paz, como veremos. E o pacto que se vai establecer vai a ser entre os individuos, pero vai ser un pacto a favor dun gobernante. Isto que significa? Isto significa que nós vamos a renunciar a todos os nosos dereitos e que nós, digamos que, o aseguramos sin que nadie nos diga nada. Ou seja, o gobernante non nos di vou facer isto, vou facer aquilo outro. En este sentido, o gobernante pode facer o que queira. Nos damoslle todo o poder e o gobernante ten todo o poder para facer o que queira, porque non hai un pacto co gobernante. Por eso, o sistema político resultante vai a ser o absolutismo. É dicir, o poder do gobernante é irrevocable. Nadie o pode quitar, nós non o podemos quitar, aínda que nos mate. Pero por que un estado no que nos poden matar é aceptable? Pois o que nos di Hobbes é que agora hai un único individuo, unha única forza que é a que atemoriza a todos. En este sentido, creas unha paz, que en parte podemos considerar esa paz dos cementerios que nos van falar outros autores, e que consisten en que a través do medo, a través de temer a ese Leviatán, que digamos é a figura mitolóxica que introduce Hobbes para representar aquí o estado absolutista, pois digamos que ante o medo ao gobernante, pois nos controlamos. E digamos, xa non perseguimos ou matamos a outros, porque sabemos que entón o gobernante podería matarnos a nós, podería ter motivos para liquidarnos. Neste sentido, é mellor temer a un único individuo, digamos, a unha única figura que sería ese Leviatán, que ter medo a que en calquera momento calquera me poida matar. É unha situación mellor para Hobbes. Ainda que, como víamos, ao falar da concepción de Locke, el non o considera así e está en contra do absolutismo e nunca aceptaría tal modelo. Por outro lado, temos outro modelo que é o modelo de Rousseau. Rousseau vai falar de que os individuos no estado de natureza tamén nacen libres iguais e demais, e dunha forma similar a Locke vai falar dun estado máis ben pacífico. Pero, a parte vai defender que o ser humano en estado de natureza, digamos que ten unha certa bondade natural que nace das emocións. Aquí Rousseau vemos que se acerca á concepción que tiña Hume en canto un certo emotivismo moral. E en concreto, pois vai a defender que eso, que a moral, que esa bondade que temos ten que ver ca nosa inocencia. Por eso, cando se fala do bo salvaxe de Rousseau, do ser humano como, digamos, bo por natureza, é unha bondade, digamos, que nace da inocencia, de non coñecer o mal, de non querer facerlle mal a ninguén, simplemente querer vivir a nosa vida ao noso modo, normalmente illados, separados, cada un polo seu lado, e digamos que é outra concepción distinta de Locke. E a cuestión é que, para el, o motivo que nos vai levar a entrar en estado a vivir, digamos, con outros, a entrar nun sistema político, vai a ser a dificultade de subsistencia. É dicir, vai chegar un momento no que vai ser difícil sobrevivir illadamente e polo cal, pois, para conseguir alimento, vamos a buscar unirnos a outros. Nun comezo será nas familias, noutro nas aldeas e despois xa as comunidades, primeiro en comunidades que se van a mover máis por un lado e por outro, despois xa se van a comezar a establecer e así van a ir xurdindo as sociedades tal como nos a coñecemos. Así é como explica Rousseau.
A cuestión é que neste sentido o contrato social vai ser un contrato entre individuos e comunidade e vai a supoñer a entrega de todos os dereitos á comunidade. Mais é un cambio de dereitos por outro tipo de dereitos. Digamos que cambiamos as nosas liberdades naturais, os nosos dereitos naturais, por liberdades e dereitos cívicos e políticos. Neste sentido, por exemplo, cambiamos a liberdade de que eu poida estar tirado polo monte como me dé a gana a ter a liberdade de formar parte da toma de decisións sobre como nos vamos a articular como comunidade política. Digamos, unha liberdade nun sentido máis positivo, non tanto negativo de que non me coaccionen, sino positivo en canto a tomar parte das decisións que van a afectar a miña vida e a dos demais. Por eso digamos que o modelo político resultante de Rousseau vai ser a democracia, porque digamos ese contrato vai crear esa vontade xeral, a soberanía pois vai residir nos cidadáns, vai residir no pobo, e digamos que todos van a contar con estas liberdades cívicas ou políticas. Agora vamos a remarcar de novo un pouco estas críticas entre os contractualistas, que é como se denomina a estes tres autores. Xa sinalamos que Locke sobre todo se vai a contrapoñer con Hobbes en canto a que non acepta o absolutismo. Rousseau sobre todo tamén se vai a contrapoñer con Hobbes, pero sobre todo vai a remarcar por un lado digamos que vai facer varias críticas a Locke en canto, digamos por un lado, como decimos aquí, a base da moralidade non vai ser a racionalidade, sino que vai ser, digamos, ese sentimento, esa inocencia ou bondade sentimental. E este respecto ten unha frase que vai a dicir que fai xa moito tempo que non existiría o xénero humano se a súa conservación dependese únicamente dos razoamentos dos que o compoñen. E por outro lado, hai outra crítica de Rousseau bastante interesante que sinala na súa obra sobre a orixe da desigualdade, e a cal vai sinalar que a orixe de tal desigualdade e dos males da sociedade está no dereito á propiedade. Recordade que este é un dos dereitos naturais fundamentais que sinalaba Locke. En este sentido, o que decía Rousseau era o seguinte. El di, o primeiro a quen, tras haber cercado un terreo, se lle ocorreu dicir isto é meu, e encontrou persoas o bastante simples para crelo, foi o verdadeiro fundador da sociedade civil. Cantos crimes, guerras, asasinatos, cantas miserias e horrores habería forrado o xénero humano o que, arrancando as estacas ou cegando o foso, houbera gritado aos seus semellantes: «Gardádevos de escoitar a ese impostor. Estades perdidos e esquecedes que os froitos son de todos e a terra non é de ninguén». Digamos que esta é a crítica que lle introduce, como vemos, pois Rousseau a ese dereito natural que introducía xa Locke, que era o dereito á propiedade, e que para ele pois é a base da desigualdade da sociedade actual, e por eso Rousseau tamén vai defender a necesidade dun novo contrato social para chegar a unha nova sociedade na cal non exista esa desigualdade. Ahora vamos a ver os textos de Locke en relación, digamos, ao liberalismo, en relación á súa concepción. Por un lado, temos un texto que se vai a centrar na definición dese estado de natureza, no que fala pois desa liberdade e igualdade entre os individuos e demais, e no cal pois habería unha serie de actividades que terían que ver con que tedes que explicar a concepción do estado de natureza de Locke e comparalo coas concepcións de Hobbes e Rousseau. E por outro lado, tamén, tal como aparece no texto, pois aparece a concepción desa lei da natureza e debería de explicar cal é o seu concepto de lei natural e cal é o seu papel dentro de todo o seu modelo político. Que, digamos, como víamos, ten que ver con que, como víamos en contraposición a Aristóteles, pois Locke vai falar duns dereitos naturais, vai a vincular, digamos, a racionalidade con esa lei natural e vai a, digamos, justificar dereitos tales como da propiedade e demais en base a que estes dereitos xa existirían nese estado de natureza. Digamos que toda a súa concepción vai a vincularse a isto e vos teríades que explicar máis en relación ao que xa viñemos senalando hasta agora. Neste sentido, a continuación tedes un esquema de como habería que comentar este texto. Nese sentido, sinalar que o tema do texto é o estado de natureza tal como concibe Hobbes ou Locke, quero decir. Habería que sinalar que esta obra
o ensaio sobre o goberno civil, que é unha obra fundamental de Locke do 89 no que expón o seu liberalismo político e onde critica o absolutismo. Habería que, polo tanto, ao facer o comentario explicar a descripción do estado de natureza feito por Locke, habería que explicar tamén como esa concepción o levará a defender o liberalismo, na cal, digamos, o centro van a estar nesas liberdades e dereitos individuais, na cal, pois, a base de entrar na sociedade vai ser manter eses dereitos. E, por último, pois facer referencia a súa crítica ao absolutismo, contrapoñendo con Hobbes, quen fala pois dese estado de natureza egoísta, do conflito de todos entre todos e demais, e tamén se pode contrapoñer con Rousseau e sinalar esas críticas que introducía Rousseau en canto á racionalidade, como para Rousseau a racionalidade é algo que xurde na sociedade, como por exemplo tamén pensaba este respecto a Aristóteles, e non é algo que sexa xa natural en canto a previo a comunidade cos outros. E tamén estes aspectos en canto ao dereito de propiedade. Por outro lado, tedes outro texto, e digamos que se o primeiro texto se centra sobre todo en explicar como era ese estado de natureza, este segundo texto céntrase sobre todo nese paso do estado de natureza a, digamos, a vivir en sociedade, digamos, a través dese pacto social e a explicar cal sería ese modelo político resultante. E tamén a crítica que introduce Locke da monarquía absoluta, de por que el non considera este un modelo válido. Neste sentido, a este respecto tedes dúas actividades, unha en torno al cal é o motivo para sair do estado de natureza e entrar a vivir en sociedade segundo Locke, e habería que compararlo cos outros autores, e despois tamén explicar sobre todo esa crítica elaborada por Locke ao absolutismo, comparando a súa concepción tamén coa de Hobbes. Neste sentido, tamén tedes un esquema de como explicar este texto. Habería que, pois, de novo falar de que o tema é, digamos, esa sociedade civil ou política, a concepción que vai ter Locke, o liberalismo político e tamén a crítica ao absolutismo, que forma parte desa obra que é o ensaio sobre o goberno civil. E, digamos, habería que falar sobre o estado de natureza, e de novo habería que explicar cal é a súa concepción, facer referencia a que nese estado de natureza todos poden xulgar cando se incumpren os dereitos naturais, explicar, digamos, como vai ser ese pacto, como se vai dar, cales son os motivos dese pacto social dos que vimos falando, e, posteriormente, pois explicar toda a súa crítica ao absolutismo e cal é o modelo do liberalismo, sobre todo en referencia a este peso que ten as liberdades en Locke e como o modelo político de Hobbes pois sería incluso peor, como decimos, ao propio estado de natureza no que se atoparían os individuos según describía Locke, e por eso pois non era un régimen político aceptable. E tamén sempre podes de novo introducir comparacións con respecto de Rousseau. E con isto remataríamos a exposición deste tema.